A reducción das emisións xogan un papel moi relevante os coches eléctricos cada vez máis presentes. No caso dos camións, o ritmo de implantación está sendo máis lento. Só o 1% dos que se venden son eléctricos. Faltan puntos de recarga adaptados aos vehículos pesados. Galicia traballa xa nun supercargador que recarga o camión en 20 minutos. Propoñen unha demostración no Porriño, pero é un acto restrinxido, cousas do segredo industrial. Só temos estas imaxes e a promesa de que nun cuarto de hora esa furgoneta pode volver rodar. Un vehículo particular de alta gama lo podemos cargar ahora mismo en unos 15 minutos, igual que podemos cargar un vehículo de transporte. En 15 minutos, una carga rápida de 300-400 kilovatios es capaz de cargar una batería al 90-100%. É unha tecnoloxía cara, pensada sobre todo para o sector do transporte. O obxectivo europeo é que en 5 anos os camións reduzan as emisións un 45%. Para camións, pequenos vehículos industriais, incluso pode ser para embarcacións. Xa temos algúns instalados en algún porto español. Volvendo á terra, Galicia é a comunidade autónoma con menos puntos de recarga por cada 1000 kilómetros. A Xunta di que haberá novas axudas para instalar equipos. Nós tamén temos as nosas propias axudas, agora mesmo non podemos comentar, pero xa están planificadas na folla de ruta para o ano 2026, e nese sentido nós tamén imos a incentivar todo o que é a mobilidade eficiente a través de diversas convocatorias de axudas. Ademais, a Xunta reclama ao Goberno Central un novo plan de axudas pro vehículo eléctrico con cartos para puntos de recarga.